programación de 2026 de Enclave Femenina, a nosa segunda edición, na que intentamos sempre convidar a persoas que teñen algo que falar, non, sobre a música ou noso eido. Neste caso, a nosa convidada da edición de 2026 é Carme Tudío, que é doutora en musicoloxía. Para a rapazada, coméntolles, os musicólogos son estas persoas que coñecen profundamente a historia da música, todos os eidos paralelos ao que a música executada, non? Ela fixo ese doutorado na Universidade de Barcelona, Autónoma de Barcelona, non? Fíjame. Vennos a falar un fragmento desa tese doutoral que é Muller e canción galega. Podría ser un resumo, pero en concreto a presenza feminina no proxecto de promoción da canción de concerto de Antonio Fernández Gil, vale? Unhas datas moi concretas, un catálogo concreto de obras. Doulle paso a Carme, que comeza con esta exposición. Bueno, pois boas tardes a todas e a todos. Antes de empezar, gustaríame agradecer ao Conservatorio das Pontes e ao Concello que me teñan convidado, especialmente a Juanjo, o meu compañeiro e amigo, que foi co que organicei, digamos, toda esta conferencia. Entón, como vos acaba de decir, hoxe veño vos a falar de Muller e canción galega, a presenza femenina no proxecto de promoción de Antonio Fernández Cid, de promoción da canción de concerto en galego. Entón, basicamente, de que vou a falar? Pois de un proxecto que levou a cabo este señor, do que vos falarei hoxe bastante, que trouxo consigo a aparición de casi 100 cancións de concerto, o sea, seguro que moitos de vós en Historia da Música estudiaxe xa o Lied de Schubert, no romanticismo, pois este señor no século XX, digamos que estuvo durante 2 décadas casi perseguindo aos compositores para que lle escribiran unha canción dese tipo para voz e piano, con texto en galego. Entón, o que hoxe vou a falar é un pouco unha visión global do proxecto que este crítico levou a cabo e farei especial fincapé na presencia femenina, sobre todo porque creo que foi importante, ainda que logo explicarei que é minoritaria, digamos que tendo en conta o contexto é algo a poñer en valor e de certa relevancia. Entón, como el vos comentou, digamos que esta temática se relaciona ca miña tese de doutoramento, que, bueno, tedela aquí, despois, se queredes, pasadea por aí, por se queredes botar un ollo, que a defendín fai 4 anos na Universidade Autónoma de Barcelona, donde, digamos que estudiei este repertorio en profundidade e desde unha perspectiva moi amplia, non só a perspectiva musical e literaria, intrínseca a este repertorio, sino tamén histórica, sociolingüística. Pensade que é un momento complexo para o galego, vale? Estamos en plena dictadura franquista, e, digamos, desta maneira, o que intenta a tesis é ver unha visión bastante amplia do que foi este fenómeno máis alá do repertorio en sí, non? Entonces, antes de empezar propiamente co que vos quero hoxe explicar, tamén quería falar un pouco do interese da temática que hoxe vos quero falar e tamén porque me decidín a ela nesta tesis, porque, bueno, se algún se anima no futuro a facer unha tesis doctoral, o meu consello é que é importante estar convencido de que é un tema interesante, polo menos para un mesmo, porque son moitos anos e moitas horas de traballo, entón, digamos que está ben estar convencido. Entón, que cousas me levaron a decidirme por este tema? Primeiro de todo, que cando coñecín este repertorio, dime conta de que había unha inexistencia total de estudios académicos, o sea, é un fenómeno, un repertorio bastante amplio e ninguén se achegara, digamos, desde o ámbito académico a este repertorio. Despois, agora falarei deles, pero digamos que tanto os compositores como os escritores son xente de primeiro nivel da época. Os compositores máis importantes de España nese momento, aquí vedes, por exemplo, a Joaquín Rodrigo, que puxeron en música textos de autores que todos estudiaches de seguro na asignatura de galego, como Otero Pedrallo, Vicente Risco, Rosalía de Castro, Blanco Amor, vale? Entonces, carai, parecíame unha xoia, non? Ter, digamos, a todo ese personal reunido nun proxecto. Logo, en xeral, a música vocal española desas décadas, do 40 ao 60, está moi pouco estudiada. Tamén outro aspecto era o feito de que Fernández Cid, que non sei se alguén lle sona, pero eu, cando cheguei a este tema, sonaba o nombre, pero non o coñecía moito, hoxe espero que xa vos sone máis, porque vos falarei bastante del, é unha persona que tuvo moitísimo poder e que a música en España dos anos 40 hasta que el se morre no 95 non se explica sin a súa presencia.
e, sin embargo, estaba sin estudiar. Entón, tamén era outra cousa que me picaba un pouco a curiosidade. E, por suposto, recuperar unha parte do patrimonio musical galego, que creo que é importante en calquer caso. Vale, non dixen nada ao principio, se me queredes facer algunha pregunta ou algo, podedesme parar, haberá logo un turno de preguntas, pero eso, que non é este un monólogo, o sea que se algo non entendedes ou tedes dúbida, podedesme parar. Entón, alguén lle sona Fernández Cid de algo? O nome? No? Vale, pois agora vou explicar un pouquiño a súa figura. Como dixen antes, trátase dunha persona fundamental para entender a música en España entre o ano máis ou menos 40, os anos primeiros da posguerra, hasta 1995. É natural de Ourense, pero sendo moi novo trasladouse a Madrid, a súa familia. Ali vai a estudiar Dereito e facer a carreira militar. Entón, cando alcanza o grado de teniente coronel no exército, está a Guerra Civil e digamos que participa obviamente na contienda porque formaba parte do exército nese momento. Unha vez terminada a Guerra Civil, digamos que abandona un pouco esa parte militar e dedícase á crítica musical, que vai a ser a faceta que faga durante toda a súa vida. Nun primeiro momento traballa en distintos medios, como Arriba, Informaciones, e logo convírtese no crítico oficial de ABC, que é un periódico que sigue existindo a día de hoxe, vale? E foi, digamos, o seu lugar de traballo ao longo de, digamos, de toda a súa carreira. Ademais deso, foi un importante divulgador musical. El daba conferencias, concertos, digamos que se inventou ese formato, recorreu España, Latinoamérica, dando conferencias acompañado de músicos. Digamos que aí iba a haber un concerto e el primeiro explicaba un pouco o contexto das obras que se iban a escoitar e demais. Tamén en Radio Televisión Española, cando se creou a tele en España, agora temos Netflix e temos de todo, pero antes só había un canal, tiña un programa dedicado á música clásica, na que iban compositores e músicos e ele entrevistábaos. Formou parte de institucións moi importantes como a Real Academia de San Fernando ou a de Bellas Artes da Coruña e recibiu galardóns como Premio Nacional de Literatura, Premio Nacional de Radio. Tamén formou parte de organismos oficiais como o Consejo de Festivales de España e outras institucións e ten máis de 20 libros publicados. Aí puxemos algúns dos títulos máis coñecidos, pero digamos que eso, ten como 25 libros publicados. E morreu traballando, dando unha desas conferencias que el daba por toda España, en Bilbao o 3 de marzo de 1995. Vale, igual preguntadesvos por que ese marco temporal 1951-1967. Durante esos anos, el vai a desarrollar un proxecto de impulso ou promoción da canción de concerto en galego. Canción para voz e piano, de corte, digamos, culto, ¿no? Tipo lit, o que decía antes. Entón, este proxecto vai a ter 3 etapas. Primeiro encarga en 1951 un primeiro caderno de 12 cancións, uns anos despois, en 1958, un segundo libro de 22 cancións, e logo hai unha terceira etapa que son 8 edicións en Pontevedra de un festival de canción de concerto en galego. Ali había, explicareino despois, distintas actividades, pero, ademais de todo eso, seguíronse estrenando cancións que ele encargaba. Eso deu lugar a outras 60 cancións, entón, en total suman 94 novas cancións, vale? O que decía antes, casi un centenar. Ademais da aparición en sí do repertorio, creouse toda unha rede cultural. Había concertos, había grabacións, había labores de mecenazgo, creáronse textos novos en galego para tamén poñer en música, había sinerxías con as primeiras institucións que se fundaron despois da posguerra en galego, por exemplo, a Editorial Galaxia, que seguro que coñecedes. Entonces, eso, digamos, que deu lugar a toda unha serie de rede, que, como estaba explicando ahora. Logo puxemos aí un mapa de Galicia, porque, aínda que parece un proxecto, digamos, circunscrito a Galicia, traspasou as fronteiras, vale? Digamos que se implicaron compositores de toda España, había tamén compositores portugueses, algún latinoamericano, e, ademais, o proxecto, como explicarei despois, digamos que reflexou en parte a evolución da política cultural do réxime franquista.
Foronse incorporando pouco a pouco compositoras, tamén compositores que estuveron exiliados ou apartados da cultura oficial a medida que o propio réxime foi evolucionando. E, como dixen antes, temos protagonistas de moi alto nivel. Digamos que vamos a atopar compositores como Joaquín Rodrigo, Toldrá, Monpoumo, Salvache, García Abril e os escritores galegos que antes vos citaba, o sea, o mellor da literatura galega e o mellor da composición en España naquel momento. Ben, como dixen antes, o proxecto dividiuse en 3 etapas, pero foi unha única iniciativa. Por qué? Porque os protagonistas, como poño aí, son comuns, digamos que os obxectivos que se perseguen, que é crear un repertorio culto de canción en galego, tamén son os mismos, e as maneiras de, digamos, de proceder ou de encargar son as mesmas nos 3 casos. E o propio impulsor, Fernández Cid, este crítico, recoñecíao en artículos como o que escribeu para Blanco e Negro, que era unha revista que dependía tamén do ABC, que, non sei se ledes desde aí, pero bueno, levos un cachiño. El proyecto había nacido en la idea personal y cobrado vida en Orense, con el patrocinio de Vicente Muñoz Calero, entonces gobernador, y para festejar luego la inauguración del conservatorio dirigida por Antonio Iglesias. Desde 1960 es Pontevedra, por impulsos tan vehementes como sensibles, tan de verdad entusiastas como eficaces de José Filgueira Valverde, alcalde de la ciudad, quien permite una subsistencia que alcanza ya varios años y de la que son exponente una serie de páginas, muchas de las que ya lograron la popularidad y difusión no solo en España. El punto de partida, las 34, o sea, las 12 más 22, que se estrenaron en la ciudad de las Burgas, no ya se duplica, se ve triplicada, hasta as 94 que comentaba antes. Entón, el mesmo recoñece que todo é parte dun proxecto. Bien, cal foi o principal procedimento de encargo? Na maioría dos casos foi o correo postal. Era moi típico daquela o intercambio de cartas, e é moi interesante tamén cando se estudia un proxecto deste tipo ver as cartas, porque a veces vemos moitas cousas cando hai unha relación personal que se din nas cartas que noutro tipo de documentos non teríamos acceso a ese tipo de información. Entón, basicamente, ele escribíalle aos compositores, enviáballe un ou varios poemas para que elegiran e compuxeran algunha canción. Puxen aí que Fernández Cid era unha persona, digamos, un perfil ideal. Pensade que tiña un montón de poder e de influencia, era unha persona cercana, digamos, ao réximen, e era crítico nun dos principais periódicos do país. Entón, aos compositores, digamos, que lle conviña telo a ben, aparte de que era amigo de moitos deles. E en moitas cartas os compositores aproveitan para meterlle, digamos, como cuñas de, pois vou a estrenar esta obra, ou vou a componer esta outra, digamos que aproveitaban o encargo para outras cousas. E pensade tamén que para Fernández Cid o feito de que este perfil de compositores lle dediquen obras tamén lle dá prestixio frente aos seus compañeiros, outros críticos, digamos. Entón era como unha cousa de compensacións mutuas, o que falo aí, non? Que era un win-win que se di agora, que ganaban as dúas partes. Vale, aquí saleu un pouco clariño e que a luz non se ve. Digamos que en casi todos os casos o que fixo os encargos foi Fernández Cid, pero en algún caso moi puntual tuvo axuda de mediadores. Parecíame importante, xa empezando a destacar esa presencia femenina, que unha das poucas mediadoras foi unha muller, Dolores Pérez, que foi unha soprano que veu cantar a unha das edicións do Festival de Pontevedra. E dille nunha carta, Fernández Cid, ao alcalde de Pontevedra, me ha escrito Dolores Pérez, en resumen, quiere saber si se cuenta o no con ella, o sea, si vai vir cantar a edición siguiente, dice que tendría posibilidad de encargar y lograr algunas primeras audiciones galaicas. O sea, que vemos a unha soprano que tamén se codea cos compositores e que ela mesma pode actuar como mediadora, vale? Bien, agora vou a explicarvos un pouquiño cada unha das etapas e vamos ir escoitando algo de música de cada unha delas. Entón, a primeira etapa, como vos dixen, foi o encargo deste volumen de 12 cancións no ano 1951. Aquí trouxenvos dúas noticias do periódico La Región de Ourense
que son as primeiras, digamos, nas que se fixeron eco deste novo proxecto, non? É dicir, un cuaderno de canciones de inspiración gallega de gran interés. Digamos que Fernández Cid veu de Madrid a Ourense a unha serie de eventos e deixou caer que nos próximos meses iba a aparecer este primeiro caderno. Entonces, a prensa local faise eco de que os mellores compositores españois van a sacar este primeiro cuaderno. Aquí puxemos unha táboa cos títulos das cancións, os compositores e os escritores. Destaquei en fluorescente a Rosalía de Castro porque digamos que vai a ser a gran protagonista poeta, non só muller, sino de todos os escritores é a máis recorrida. O sea, a escritora que máis veces vai aparecer en esta colección de 94 cancións. E, bueno, o que decía antes, aquí vemos compositores que nese momento estaban, o sea, era o máis top do que había no momento. Joaquín Rodrigo, Toldrá, Monsalvache, Asín Sarbó, Guridi, vale. O estreno desta primeira colección tuvo lugar en Ourense o 15 de xuño de 1951 e aquí trouxemos un programa que, digamos, el fixo un ciclo de conferencias desas que vos dixen que facía por toda España que se chamou Algunos capítulos trascendentales de la historia del Lied. Entón, fixo 4 sesións, que falaba el primeiro e despois había o concerto. Un foi dedicado á Lied alemán, outro á Melodie francesa, que é a canción culta en francés, a canción española e a última sesión foi dedicada a estrenar esta primeira colección. Tuvo tanto éxito a cousa que 2 días despois tuveron que repetir pola mañán en domingo digamos, este repertorio galego volveron a interpretar no Liceo de Ourense. Unha semana despois estrenouse en Madrid con motivo dos actos do centenario do nacemento de Curros Enríquez. O Centro Galego de Madrid, que naquele momento estaba presidido por Manuel Fraga, organizou, digamos, unha velada na que se deron a coñecer en Madrid estas cancións galegas e que foi moi importante porque estaban moitos dos compositores, dos escritores, críticos, colegas de Fernández Cid e, bueno, tuvo a súa trascendencia, deuse a coñecer, digamos, no resto do país. Aquí traíavos, digamos, a repercusión que tuvo na prensa española este estreno en Madrid, o sea, son outros críticos que tamén traballaban nesa mesma época, Juana Espinosa Orlando, e aquí, por exemplo, de Federico Sopeña, que era outro crítico moi importante, di: con el estreno deste cancionero se marca unha fecha en la música española contemporánea, o sea que, digamos que non pasou desapercibido, foi algo importante o estreno. Vale, a edición das partituras fíxose uns meses despois, en xaneiro de 1952, e foi sufragado pola Diputación de Ourense. Saleu á venta por un precio de 50 pesetas e o prólogo foi de este señor que vedes en pantalla, que é Joaquín Calvo Sotelo, que foi un importante dramaturgo da época, vale, que, digamos, escribeu este prólogo. E agora, antes de escoitar unha das cancións deste primeiro cuaderno, gustaríame destacar que o 14 de marzo do 52, non sei se estuvechedes algunha vez en Barcelona, unha das salas máis importantes da cidade é o Palau da Música, que xa existía. Pero no ano 52, en marzo, digamos que abriron unha nova sala, que foi a sala Lluís Millet. E para a súa inauguración chamaron a Fernández Cid e, digamos que se estrenou este repertorio de 12 cancións en Barcelona, con motivo desa inauguración, vale? Bien, pois desta primeira colección gustaríame agora que escoitáramos unha canción que se chama Un home San Antonio, que ten letra de Rosalía de Castro, seguramente estudiachedes este poema ou vos sona, agora veremos o texto, e música de Joaquín Rodrigo. O texto está sacado de Cantares Gallegos, que sabedes que unha obra moi importante dentro de todo o movimento do Rexurdimento, e o que nos dá, digamos, é unha visión un poquinho irónica da tradición popular. Sabedes que na época, digamos, que unha muller estuvera solteira, era aquello un drama e unha desgracia, pero Rosalía dalle unha volta e ríese de todo isto, sabedes que foi bastante importante como feminista, digamos que se ríe un pouco dese tópico con este texto, que vos leo,
San Antonio bendito, dádeme un home. San Antonio bendito, anque me mate, anque me esfore. Eso está collido, digamos, dunha copla popular. Pero ela despois empeza. Meu santo San Antonio, daime un homiño, anque o tamaño teña dun grande millo. Daime o meu santo, anque os pés teña coxos, mancos os brazos. Unha muller sin home santo bendito, é corpiño sin alma, festa sin trigo, pau viradoiro, que onde queira que vaya, troncho que troncho. Mais eu tendo un homiño, Virxe do Carme, non hai mundo que chegue para un folgarse, que zambo ou trenco sempre vou ter un home para un remedio. San Antonio bendito, dádeme un home. Entón, a nivel musical, que fai Joaquín Rodrigo? Digamos que fai unha introdución e unha coda casi co mesmo material musical que agora explicarei, e logo tres seccións centrais un pouco diferentes. Entón, creo que non vedes moi ben a partitura, non? Tanto na introducción como na coda, que vos digo que comparten material, hai dous motivos importantes. Un é un motivo rítmico, co que vai a empezar a canción, que é pam, pa, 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 pam, pam. E logo, outro motivo melódico que ten un salto de sexta maior, tirorararira. Eso está tanto na introducción como ao final da canción. Que fai Joaquín Rodrigo con eso? Con este motivo melódico de tirorararira, meteo moitas veces polo medio no acompañamento pianístico con disonancias, un pouco tamén mofándose dese carácter irónico que ten o texto, vale? E moitas veces imos atopar, sei que non o vedes, pero confiade en min, aquí hai bordóns na man esquerda do piano, vale? Estas notas graves repetidas e con un ritmo un pouco de danza para recrear ese ambiente un pouquiño popular. Entón, vamos a escoitar. Ese é o primeiro motivo. E este é o motivo melódico que vamos ir escoitando. E ese é o carácter popular que vos digo, aí está os bordóns. E agora estamos xa na coda, vale?
Vale, pois despois de escoitar esta primeira, digamos, exemplo da primeira colección, paso á segunda etapa do proxecto, que foi o encargo dun novo cuaderno, esta vez de 22 cancións, sobre textos de poetas orensanos. Aquí atopamos xa a primeira compositora, que é Matilde Salvador, das que escoitaremos agora unha canción, é unha compositora valenciana, que digamos que se move máis ou menos nun estilo neoclásico, e unha autora orensana que é Pura Vázquez, da que logo falarei outra vez. Aquí, como vos decía, empezamos a ver certa evolución na política do réximen, ca incorporación de compositores, por exemplo, como Óscar Esplá, que estuvera exiliado e apartado totalmente pola súa vinculación ca República, digamos que estuvo sin poder volver a España, o cuñado de Franco ocupoulle a súa casa, requisáronlle os dereitos de autor, eliminaron totalmente das programacións, pero digamos que a partir dos anos 50 afloxaron un pouco e recuperouse a súa figura para, digamos, a cultura oficial e xa o vemos formando parte de algo que está apoiado tamén por instancias públicas. Tamén, por exemplo, Fernando Remacha, que foi outro autor que sufreu o chamado exilio interior, digamos que non se tuvo que marchar, pero estaba tamén totalmente marginado e apartado. Entón, eso, unha compositora e certos autores que estaban apartados xa os vemos formando parte do proxecto. Esta segunda colección inaugurouse en 2 días, estrenouse, quero decir, en 2 días, o 26 e 27 de setembro do 58, coincidindo con dúas cousas importantes para a música galega. A inauguración do Conservatorio de Ourense, e dúas, a primeira edición dos cursos de música en Compostela, que non sei se os coñecedes, pero siguen existindo, son cursos universitarios que se celebran en agosto en Santiago, duran como 2 semanas. Entón, a primeira edición, que foi na 58, colleron o alumnado, levaron a Ourense de excursión e tamén participaron no estreno desta segunda colección. Igual que antes, 2 meses despois, foi, digamos, estrenada a colección en Madrid, tamén en 2 días. E aí vos poño tamén que houve reaccións na prensa madrileña a este estreno. A publicación tardou un pouquiño máis, 3 anos, en este caso foi sufragado por esta señora que vos poño aí, a Marquesa de Altagracia. Digamos que foi a única, a outra foi a Diputación de Ourense, e esta é a única colección que foi sufragada con cartos privados. E esta señora, esta noble, que decide, digamos, apoiar o proxecto. Aquí poñemos unha carta na que Fernández Cid, digamos, que lle escriba a esta señora reclamando máis libros para dar a conocer, non? E dille: mi buena e ilustre amiga, acabo de llegar de Barcelona y me encuentro en casa con los 14 volúmenes de nuestras canciones. Te agradezco mucho su envío, pero me permito confesarte que me he quedado sorprendido porque a Antonio Iglesias le pedí que me mandara 50 y solo lle chegaran 14, entón digamos que estaba un pouco picado este Fernández Cid. E nada, tamén como curiosidade que o prólogo desta segunda colección é de Risco, de Vicente Risco, que, digamos, era moi amigo de Fernández Cid e pon en valor este proxecto desta segunda colección comparando digamos, as cantigas de Martín Codas, que nese momento agora valoramos tanto, que isto pasará o mismo dentro duns anos cando os estudiosos, digamos, atendan a este repertorio. Vale, desta colección quería poñervos outra audición, que é a canción Eu en ti, de Matilde Salvador, que é esta compositora que antes vos sinalei, valenciana, que fixo unha canción que se chama Eu en ti, sobre un texto de Celso Emilio Ferreiro, do seu libro O soño sulagado. Aquí gustaríame facer un inciso, agora vamos ver o texto. Sabedes que Celso Emilio Ferreiro, digamos, é un emblema do que foi a poesía de protesta contra o franquismo. O seu libro máis mítico é Longa noite de pedra, e de feito todo o que foi o movimento de canción protesta que se dá nos anos 60 basouse neses textos combativos. Pero digamos que nun proxecto que tira hacia a oficialidade non van a permitir ese tipo de textos. Entón aquí temos un texto moito máis amable, digamos, de temática amorosa que Celso Emilio lle dedicou a súa muller Moraima. Entón é un texto moi bonito, di: eu xa te busquei cando o mundo era unha pedra intaita, cando as cousas buscaban os seus nomes, eu xa te buscaba.
Eu xa te procurei no comezo dos mares e das chairas. Cando Dios procuraba compañía, eu xa te procuraba. Eu xa te chamei cando o sol e a voz do vento soaba. Cando o silencio chamaba polas verbas, eu xa te chamaba. Eu xa te namorei cando o amor era unha folla branca. Cando a lúa namoraba as outras cumes, eu xa te namoraba. Sempre, dende a neve dos tempos, eu na túa alma. Entón, vemos que hai como 4 estrofas que son moi similares en estrutura e recurren ao paralelismo, que seguro que todos estudiaxedes en literatura, ten o mesmo tipo de estrutura sintáctica, e logo unha estrofa que vai un pouco por libre, non? Que ten outro formato. Eso mesmo tradúcese na música, entón, o que tedes en azul son as 4 estrofas, esas que son similares, e en amarelo, un material musical novo, un pouco distinto, que se corresponde con esa estrofa corta que vai por libre. Antes e no medio vamos a ter un tema pianístico que sempre o mesmo, vai modulando e cambiando de tonalidade, pero é un tema de carácter folclórico, vale? Que lle dá, digamos, un pouco de encaixe ás estrofas que canta a voz. Vamos a escoitar. Ese é o tema que vai aparecer todas as veces. Volve o tema pianístico como interludio ahora. Este é o material que é diferente, que é a última estrofa en amarelo. E a coda co mesmo tema que fomos escoitando. Vale, en 1982, trouxemos aquí o libriño para enseñárvolo, a Diputación de Ourense fixo unha edición conxunta destes 2 primeiros libros que conforman, digamos, as 2 primeiras etapas do proxecto. Hubo tamén uns actos que declararon fillo predilecto Antonio Fernández Cid da cidade e fixeron este libro onde se recollen esas 2 primeiras coleccións, que se queredes podéis pasar. Vale, e agora vou pasar xa á terceira etapa do proxecto. Vamos a empezar escoitando un breve fragmento musical e agora explicarei por qué.
Vale, quería empezar así esta última etapa do proxecto, o Festival de la Canción Gallega de Pontevedra, porque esta canción, a pesar de que forma parte do segundo cuaderno, é unha canción de García Abril que se chama Coita, é dicir, pena, non? Acabouse convertindo como no himno do festival, e a xente coñecía este estribillo que sonaba ahora ao final de mariñeiros, mariñeiros, e cantaban en todas as edicións. Era eso, como un himno oficial do festival. Entón, en que consistiu este evento? Hubo 8 edicións entre 1960 e 1967 que coincidiron ca alcaldía na cidade de Filgueira Valverde, que vedes na parte superior da pantalla. O festival sempre tiña lugar ao redor do 11 de xullo, que se celebra aínda a día de hoxe a romería de San Benitiño. Entón, había como unha especie de dualidade no festival. Por un lado, como música máis tradicional, e, por outro, un festival de música clásica centrado na canción de concerto. Entón, tiñamos distintos tipos de actividade. Por un lado, puxen en negrita, estrenábanse novas cancións destas que Fernández Cid encargaba a estes compositores. Tamén neste festival incorporáronse compositores portugueses e latinoamericanos. Entón, eso, por un lado, suma 60 cancións a esas 34 que agora estades vendo nos dous cuadernos. Pero, a maiores, tiñamos conferencias concerto con repertorio de canción de distintos países, é dicir, xornadas dedicadas ao elite alemán, á melodía francesa, a dúos de ópera, distintas modalidades. Había conferencias e comentarios poéticos de intelectuais galegos, do máis importante da época, Otero Pedrallo, Álvaro Cunqueiro, Uxío Boneira, iban ali como ponentes, digamos, a facer conferencias previas aos concertos. Logo, casi todas as edicións hubo concurso de composición e interpretación, e despois, dos distintos, digamos, nas distintas edicións, iban habendo outras actividades que variaban. Concertos corais, recitais de lírica medieval, canto gregoriano e tamén festivais de coros e danzas da sección femenina, sobre todo cando empezaron a chegar cartos do Ministerio de Información e Turismo, que digamos que supoño que había que xustificar un pouco esa subvención e tamén se incorporaron a esta programación. Vale, aquí paso un pouco rápido, puxemos unha táboa cos estrenos de cada ano, atopamos escritoras, Pura Vázquez, Rosalía de Castro, outra vez, como dixen, é a gran protagonista, pero vamos a ter a maior representación femenina. Esther Gloria Prieto, con 3 cancións, María Teresa Prieto, con 2, Matilde Salvador, que repite, xa estaba na segunda colección, María del Carmen Santiago de Meras, tamén con 2 cancións. Vale, e outra faceta moi importante que quería resaltar, que era esos comentarios que vos dixen de intelectuais e de poetas, é outra faceta importante na que destacaron 4 mulleres, que agora vos enseñarei as súas fotos. Aquí puxemos unha táboa, con todas as intervencións de intelectuais. Hai un total de 12, pois un tercio, 4, foi por intelectuais mulleres. Temos aquí, arriba, á esquerda, Elena Quiroga, Pura Vázquez, María Elvira Lacaci e Luz Pozo Garza. Son todas elas unhas escritoras de moito prestixio, as dúas da dereita da Real Academia Galega, e Elvira Lacaci foi unha das primeiras mulleres en entrar na Real Academia Española. Son as dúas da esquerda de orixe galego, pero estaban afincadas en Madrid. E digamos que van a facer, pois traio aquí os programas de man, van facer intervencións antes de certo repertorio. Por exemplo, vemos aí a Elena Quiroga, la canción de cuna. Entón facía unha intervención e logo sonaban pois a canción de cuna de Brahms, ou Villancico de Leoz, ou O neno ten soniño de Iglesias Vilarelle. Digamos que sobre esa temática ela facía unha intervención. Aquí temos canciones de infancia e juventud, ca intervención de Pura Vázquez, canciones de amor de María Elvira Lacaci, e canciones de muerte de Luz Pozo Garza. Vale, e agora xa para ir rematando nesta parte final, sí que quería facer como un balance global do que foi a aportación femenina de todo o proxecto. Entonces, digamos que se hai unha parcela femenina casi 100%,
e a interpretación histórica deste repertorio, é dicir, os estrenos das dúas coleccións, as primeiras grabacións e as 8 edicións do Festival de Pontevedra. Como podedes ver, temos toda esta lista de sopranos, pero as pianistas sempre é a mesma, que agora vos enseñarei unha foto, Carmen Díez Martín, que tamén estaba afincada en Madrid, pero era de orixe galego, e só temos un ano que o pianista foi Miguel Zanetti, o demais son todo mulleres. A pianista que tanto repite neste proxecto é esta señora, xa cunha foto máis actual, xa morreu fai uns anos, pero eso, digamos que é a gran protagonista de todo o proxecto, era moi amiga de Fernández Cid, e tiña tamén bastante poder, aquí trouxe unha carta un pouco anecdótica, pero ela mesma escríbelle a Filgueira Valverde, ao alcalde de Pontevedra, dicíndolle, por favor, que la habitación del Parador sea para ella sola, porque xa non está en edade de compartir ca cantante. Dille, Antonio y yo saldremos de aquí en el expreso del día 9, tal. E di, le agradeceré que consiga el inmenso favor de que tengamos habitaciones individuales la cantante y yo, pues los años no pasan en balde y se descansa mejor estando sola. Digamos que tamén tiña a súa cota de poder e ela mesma se dirixiu ao alcalde pedindo certas condicións, non? Vale, en todo o proxecto atopamos estas 4 compositoras, María Teresa Prieto, que é de orixe asturiano, formouse en Madrid e despois exiliouse en México, onde fixo a súa carreira. Esther Gloria Prieto, que é unha compositora e pianista ourensana. María del Carmen Santiago de Meras, madrileña, foi unha estudiante brillante que en todos os concursos de composición, digamos que arrasaba diante dos seus compañeiros, compositores como Carmelo Bernaola e así son compañeiros de xeración, e ela, digamos, que destacaba por riba deles. Despois foi catedrática en Madrid de linguaxe musical toda a súa carreira e pasou máis desapercibida como compositora. E Matilde Salvador, que é a valenciana que vos comentaba antes, compositora neoclásica. Escritoras, Rosalía de Castro, Pura Vázquez e María del Carmen Krukenberg. Temos estas 3 autoras, especialmente Rosalía de Castro, pero Pura Vázquez nesa doble faceta de poeta e de conferenciante. E, bueno, aquí puxemos un balance numérico, vale? Temos dun total de 59 compositores, porque moitos repiten nas 94 cancións, atopamos nomes repetidos, 4 son mulleres, de 45 escritores 3 son mulleres, as intérpretes 7 de 8, conferenciantes 4 de 12, mecenas unha, pero só hai unha mecenas, porque o resto foi sufragado por instancias públicas, e mediación en encargos, como vos dixen, tamén era unha faceta moi excepcional. E tamén hai unha, pero vamos, que foi un dos poucos casos, no resto dos casos era Fernández Cid. Entón, que quero decir con isto? Un pouco o resumen que vos poño aí, que aínda que a nivel de números pode parecer un balance, digamos, minoritario, temos que ter en conta o contexto no que nos estamos movendo. Pensade que dende, digamos, o franquismo e as instancias satélite, tipo a sección femenina, que era unha das organizacións, digamos, ligadas ao réximen, o modelo que se impulsaba de muller era ama de casa, nai, e totalmente supeditada primeiro ao seu pai e logo ao seu marido. Digamos que unha muller non podía pedir un crédito, non tiña dereito a casi nada. Entón, creo que hai que poñer en valor que atopemos mulleres en todas estas facetas neses anos un pouco complexos. E nada, xa o último que quería comentar é que, bueno, esta investigación sigue viva. Trouxenvos aquí outro libro. Digamos, o ano pasado presentei este primeiro volumen, estamos traballando en 2 máis con un compañeiro da Universidade de Valladolid, Carlos Villar Taboada, que o que pretende é, das 60 cancións que se estrenaron en Pontevedra, alrededor de 30 quedaron un pouco perdidas aí. Estrenáronse, pero despois non se publicaron, entón a idea é recuperalas, vale, para que se volvan a cantar e poñelas en valor. E, por outra banda, con Elena Martín, que é unha compañeira de Barcelona, da Universidade Pompeu Fabra, estamos traballando nun epistolario entre Fernández Cid, este crítico, e Toldrá, que é un dos compositores que estuvo implicado no primeiro caderno, pero digamos que tuveron unha amistade de moitos anos, entón estamos traballando nese epistolario entre os dous, que esperemos que salga en breves.
E nada, gracias pola vosa atención, reiterar o agradecemento ao Conservatorio das Pontes, tamén a Tania Pardo, a Concelleira de Educación e Igualdade, e nada, ahora o que me queirades preguntar, estou a vosa disposición, o sea que... Nada, agora...